Resulta curioso. Os Rolling Stones, tamén coñecidos como as súas satánicas maxestades, non poderían ter actuado nun lugar como este se non chega a ser porque 5 anos atrás estes terreos expropiáranse para acoller a visita do Papa Xoán Paulo II. O medio millón de persoas que aclamaron aquí no Monte do Gozo o Papa Xoán Paulo II en agosto de 1989 deron fe do poder de convocatoria que mantén a Igrexa Católica. Neste capítulo de Historias de Galicia imos falar do poder espiritual, político, material e ideolóxico que tivo a Igrexa na nosa historia. Todas esas funcións exerceuna sempre actuando no nome de Deus. Se algunha figura histórica pode e merece representar o poder político e económico da Igrexa Católica en Galicia, ese é Diego Xelmírez. Era señor dun amplo territorio e foi o impulsor do gran símbolo que nos representa no mundo, a Catedral de Santiago. Imos viaxar ata o século XII para saber como e con que medios Xelmírez logrou erguer o gran santuario compostelán. Usuardo é un peregrino que acaba de chegar a Triacastela despois de varias semanas camiñando desde Orleáns, a súa cidade de orixe. Sabe que en Triacastela está un dos xacementos que abastecen de pedra a obra da Catedral de Santiago. E tamén sabe que el pode colaborar de algún xeito na construcción do gran templo da cristiandade. Estamos na canteira de Triacastela da que actualmente se extrae pedra calcaria para facer cemento. Pois ben, nos longos anos que durou a construcción da catedral había tradición de que cada peregrino collese unha pedra aquí en Triacastela. Despois, os peregrinos deixaban esa pedra nun lugar chamado a Castañola, supostamente a Castañeda que está entre Melide e Arzúa. Alí había grandes fornos onde se cocía esta pedra para facer cal que despois se empregaría na construcción da catedral. Usuardo camiña coa súa carga ata Castañeda. Alí hai un almacén preto dos fornos onde se depositan as pedras. O encargado do almacén toma nota da cantidade de pedra que esta semana deixaron alí os camiñantes. O mesmo encargado é o que controla o envío da cal a Santiago para as obras da catedral. E hoxe parte un pedido novo. Aquí no arquivo da catedral gárdase unha das xoias bibliográficas da Idade Media. É o Liber Santi Jacobi, tamén coñecido como Códice Calistino. Unha compilación de textos xacobeos que fala do culto a Santiago e dos avatares das peregrinacións. En este códice, que ten detalles moi precisos do camiño francés, fálase tamén das canteiras de Triacastela e dos fornos de Castañola, a suposta Castañeda. O encargado do almacén da Castañeda informa periódicamente das entregas de cal ao mestre de obras da catedral. Este, a súa vez, réndelle contas directamente a quen, sen dúbida, é o máximo responsable de todo, o arcebispo Diego Xelmírez. Nos últimos anos da súa vida, Xelmírez está preocupado porque as obras avancen con maior rapidez. Estamos diante do Pazo de Xelmírez. O Pazo e a Catedral son os grandes símbolos daquel home que durante 40 anos tivo poder en Santiago e en Galicia durante a chamada Era Compostelá. No ano de 1137, as obras da Catedral de Santiago, configurada como templo románico, estaban moi avanzadas. Iniciáranse 60 anos antes baixo o patrocinio do bispo Diego Páez para sustituir o antigo templo prerrománico. Pero foi realmente o arcebispo Diego Xelmírez o gran promotor do edificio. Pro remate do templo románico suponse que faltaba a fachada,
co pórtico da Gloria, a cripta e as dúas enormes torres que enmarcaban a fachada. Esa última fase construiríase morto xa Xelmírez, baixo a dirección do mestre Mateo. Na súa estructura, concebida como unha harmoniosa cruz latina e con varios deambulatorios, evidenciábase que era un templo para grandes peregrinacións. A estructura era moi similar a outras catedrais francesas do Camiño de Santiago, como a de Toulouse. Pero, quizáis, o que máis sorprende os nosos ollos daquel orixinal templo románico é o aspecto que tiña de impresionante fortaleza. E o aspecto viña a constatar o que era o castelo do arcebispo, o gran señor feudal de Compostela. Antes era a Igrexa a promotora das grandes obras. Hoxe en Galicia as grandes obras fainas a Xunta ou o Goberno Central cos impostos que pagamos. Sería interesante saber como Xelmírez financiou aquela magna obra e como a deu erguido en non moitos anos. Os peregrinos son, e tamén o eran daquela, unha importantísima fonte de riqueza. Desde o descubrimento da tumba do apóstolo no século IX, o crecemento da cidade foi unido ao fenómeno das peregrinacións ao sepulcro. E na época de Xelmírez deuselle o pulo definitivo ás peregrinacións. Isto provocou un aumento do comercio, situación que beneficiaba a Igrexa porque lle cobraba impostos aos comerciantes. As doazóns ocupaban tamén un lugar importante entre as fontes de financiamento coas que contaba Xelmírez para a súa catedral. Desde o século IX, nobres e reis foran doando á Igrexa de Santiago terras e tamén privilexios para, a cambio, gañar a gloria eterna. Desde os tellados da catedral podemos observar a grandiosidade deste templo. Non sabemos se Xelmírez, mentras estaba en obras, subiu ata estas alturas, pero se o fixo, puido observar outra das súas fontes de riqueza, os recursos da diocese que se estendía kilómetros á redonda. A diocese de Santiago ocupaba gran parte do territorio occidental de Galicia. Ningún dos bispados da península en tempo de Xelmírez era tan importante como o de Compostela. As terras do señorío significaban grandes ingresos por rendas e impostos que pagaban os campesiños. Cartos para Xelmírez e a súa catedral. O que queda daquel castelo de Onesti hoxe é coñecido como as Torres do Oeste, na desembocadura do Ulla. A fortaleza era un dos castelos máis importantes do señorío de Santiago. Os peregrinos que chegaban por mar tiñan que pasar por ali no seu camiño ata Padrón, o porto de Santiago, e debían pagar peaxe, outra valiosa fonte de ingresos. Pero, sobre todo, as torres tiñan unha función defensiva, repeler as incursións sarracenas e normandas. Xelmírez reconstruiu e reforzou esta fortaleza, e non só iso. Tamén contratou carpinteiros xenoveses para que lle construíran varias galeras capaces de levar 100 de homes cada unha delas, e servíronlle para loitar con bastante éxito contra os piratas. Normalmente Xelmírez recibía unha parte do botín conseguido dos piratas, e ás veces non era pouco. Pero neste punto quizáis deberíamos volver á catedral. Alí agárdanos o Usuardo, o peregrino co que comezábamos esta historia. Usuardo, 3 días despois de deixar a súa pedra na Castañeda, chegaba a Santiago. Agora reza na catedral e unha sombra pasa ás súas costas. Non sabe que se trata do home que materializou a idea de Compostela como a un gran centro da cristiandade. Esta é a Catedral de Santiago, coa súa fachada barroca. A escala, claro. Seguro que Xelmírez nunca a imaxinou así. Morreu antes de ver cumprido o seu soño. E a Catedral Románica consagrouse no 1211, 70 anos despois da súa morte. Pero no seu afán constructivo, Xelmírez deixou bens para que as obras poidesen seguir adiante. E tras o seu falecemento, ordenou que se financiase a construcción do claustro da catedral cun rabaño de 100 vacas.
Curiosamente, aquel home poderoso que tantas obras deixou para ser recordado non ten tumba coñecida. Non hai unha lápida que recorde a súa morte no mes de abril de 1140, nin sequera certeza de onde pode estar enterrado. Tampouco hai lápida que recorde a protagonista da nosa seguinte historia, María Soliña. Ela foi víctima dun papel crucial que tamén tivo a Igrexa, o control das ideas e dos comportamentos sociais.